Por sexta vez consecutiva no ano 2020, o Concello congelará as tasas e impostos municipais. O Goberno local volve a apostar así por seguir actualizando os censos e buscar a equidade impositiva a través de inspeccións fiscais. Deste xeito, Pontevedra seguirá tendo, tal e como confirman os datos do Ministerio de Facenda, unha das presións fiscais máis baixas de toda España. Desde o ano 2007 prácticamente non se subiron nin as tasas nin os impostos. Hubo en todo caso algún ano hasta o 2014 algún axuste en algunha taxa como pudo ser a de auga ou saneamento, pero nada máis, quer decir que o demais se está mantendo. Pero si permanecen inalterable desde eso, por sexto ano consecutivo. Quer decir que non supón ningún incremento, nin tan siquera do IPC. Tras a conxelación dos impostos e tasas no ano 2020, o Goberno local centrarase en pechar a partida correspondente a persoal. Nela contemplarase o acordo asinado entre os sindicatos e o Goberno central, que fixaba para o trienio 2019, 2020 e 2021 un incremento do 2%. Nós íbamos xa a contemplar esa cuantía para, incrementar a nómina dos funcionarios públicos. O terceiro paso para a elaboración dos orzamentos municipais serán as transferencias do Estado. O Goberno local espera recibir en 2020 a mesma cantidade que este ano, case 19 millóns de euros. Vamos a contemplar a última comunicación que nos mandaron do ano pasado. É dicir que non hai previsión de que haxa orzamentos nin que nos comuniquen a cuantía dentro deste ano. Por tanto, vamos a partir de maneira conservadora, é dicir, vamos a utilizar un criterio conservador e vamos a considerar que só nos van a enviar os cartos que nos enviaron ano pasado. Nos últimos 5 anos, o Goberno local optou por congelar as tasas e impostos, uns datos que poderían ter suposto un incremento do 3,5%, ou o que é o mesmo, un reporte ás arcas municipais de 2 millóns de euros anuais.